bruxo cambioulle o nome, enganouno e chamoulle Caramuxo. Este bruxo vivía nunha casa bella no bosque que había ao outro lado da montaña, que estaba ao outro lado do río, que había ao outro lado do pobo. Chamábase Caramuñas porque nunca corta as uñas e tiña as afiadas como coitelo. Caramuñas era un bruxo normal que facía bruxerías normais con ingredientes normais. Sí, con ingredientes normais. Lingua de sapo, patas de mosquito, mocos de araña de terero. Unha noite de lúa chea, subiu a montaña, baixou a montaña, cruzou o río e dun brinco para chegar ao pobo. Ía cazar nenos para a súa despensa. Todos les varían, gordos, flacos, altos, baixos, loiros e morenos.